En agosto de 2025, o telescopio espacial James Webb detecta padrão intrigante en seus dados. Inicialmente, ritmo sutil que a maioria ignoraría. Uma irregularidade discreta que não debería estar ali. Especialistas examinan minuciosamente as medicoes. O sinal não se encaixa en un cometa, asteroide ou fenómeno cósmico conocido. Sua configuração é excesivamente precisa, excesivamente recorrente, quase como se fosse projetada. En poucos días, objeto extraño, designado como 3/Atlas, é confirmado. Não é originario do noso sistema, mas ven de fora dele. Sua trajetória é imposible de justificar por mero acaso. Enseguida, surge o choque químico. Dióxido de carbono puro, sen tracos de agua ou monóxido de carbono, algo inédito na ciencia. En cuanto se soes clasificadas na rede Secalam, autoridades globais se agitan nos bastidores. O que, afinal, o telescopio James Webb acaba de sinalizar para o mundo? E por que tantos cientistas parecen de repente relutantes en comentar? Os dados brutos do telescopio espacial James Webb raramente permiten divagacoes. No entanto, na primeira semana de agosto de 2025, técnico sem nome avisto tremular, motivo repetitivo oculto nos frames do detector NIR-SPEC. Nao pico isolado, nemuma radiacao cósmica, mas esquema recorrente. A principio, parecía ruido de calibracao, pulso fraco cronometrado en intervalos exactos, ecoando pelo espectro infravermelo. A marca temporal indicaba 6 de agosto de 2025. Pelo protocolo, todas as anomalías SAO registradas, sinalizadas e procesadas novamente no pipeline de Reducao. Mas esta se recusaba a desaparecer. Cada recálculo, cada verificacao de artefactos, e ela persistía. Horas depois, segundo analista, no turno da noite, refez os cálculos. A repeticao era inegável. A simetría do sinal e o espacamento nao coincidían con erros instrumentais conocidos ou interferencias solares. Nao se alinean como as linas espectrais cométicas padrão. Sen vapor de agua, sen monóxido de carbono, apenas ritmo constante inserido no canal de dióxido de carbono, como metrónomo pulsando no veicio. A regularidade do padrão atraiu máis solares. Ao fin da semana, 3 funcionarios de 2 agencias habían trocado observacoes en sigilo. Encontraran a mesma estrutura en todas as exposicoes, a través de múltiplas fendas e configuracoes de IFU. Os intervalos nao eran aleatorios. Caían en segundos inteiros, repetíndose con precisao mecánica. Nenum objeto cósmico no arquivo do JWST exhibía ese tipo de orden rítmica. A medida que as coordenadas do objeto eran fixadas, as indagacoes se multiplicaban. Sería iso novo tipo de cometa ou algo completamente distinto? Os frames brutos, aínda nao liberados ao público, geraran unha preocupacao velada entre os guardioes dos dados do web. As cifras narraban unha historia que ninguén estaba preparado para descifrar. En 1 de julio de 2025, o telescopio Atlas, no Chile, captou novo objeto deslocándose contra o fundo estelar. O Centro de Planetas Menores asinalou súa órbita como hiperbólica, nao ligada, oriunda de além do sistema solar. A designacao inicial 3/Atlas, apenas o terceiro visitante interestelar confirmado na historia registrada. Diferente do enigma alongado de Oumuamua ou do rastro gelado con cianeto de Boriso, este objeto surgía sob regras inteiramente outras. A doutora Lin, unha analista orbital vigorosa do MPC, coordenou a verificacao. Ela confrontou imagens recentes do Atlas con frames predescoberta de TSZTF, rastreando o percurso do objeto até meados de junho. Cada ponto de dados refinaba a rota. Velocidade de entrada, ángulo de aproximacao solar e perihelio previsto para fins de outubro, ben dentro da órbita de Marte. As cifras contaban unha narrativa clara. O 3/Atlas nao estaba preso ao Sol. Súa excentricidade superaba unha marca matemática que aseguraba seu nao retorno. O camino do objeto nao era só desvinculado, era meticuloso. O vete de entrada se alineia a unha fracao de grau do plano eclíptico do sistema solar.
Estatísticos do MPC executaran simulacoes. Para corpo interestelar verdadeiramente randómico, tal alinamento perfeito ocorrería menos de unha vez a cada centenas de chegadas. Contudo, la estaba L, perfurando a lina central do sistema solar como unha agula. A equipe da doctora Lin descartou asistencias gravitacionais e orixéns no sistema solar. O objeto abancaba veloz demais, reto demais, en curso que tornaba a captura planetaria inviável. Masa revelacao maíz impactante vio ao estimar o tamano. Avaliacoes iniciais de brilo indicaba corpo de guase 46 km de diámetro, ben maior que seus antecesores interestelares. Nao seixo, nemuma bola de neve, mas mundo menor atravesando o veicio. O resumo da doctora Lin foi direto, hiperbólico, entrante e dinámico. Estamos presenciando algo inédito. A confirmacao desencadeou unha reacao en cadella. Todo o observatorio principal voltou os solos para o recén chegado. Mas, como a chegada dos primeiros espectros, o enigma só se intensificou. A composicao química desafiaba as previsoes, e aínda gacao pasou de onde o 3/diagonal Atlas se originaba para o que ele realmente era. Cometas deberían activarse como agua. A 6 unidades astronómicas do Sol, ben além da órbita de Júpiter, o calor solar é tenue e a actividade cometaria típica mal se agita. Mas os primeiros espectros do JWST e do SPHRX contaban outra historia. A única substancia emanando do 3/diagonal Atlas era dióxido de carbono. Sen vapor de agua, sen monox nenuma evidencia de maíz nada, nen mesmo vestigio. Apenas unha lina nítida de CO2 cortando o infravermelo, 10 veces máis intensa que os desvíos máis radicais observados en sistemas solares. Os astrónomos reficeramos cálculos 2 veces, depois unha terceira. As proporcoes se mantiverán inabaláveis. O Dr. Anders, espectroscopista senior da ESA, cualificou o fenómeno como estrano, guase preciso como unha operacao cirúrgica. En todas as imaxens capturadas, a asinatura de CO2 prevalecía de forma absoluta. As linas de H2O, que típicamente brilan maíz en cualquier cometa dentro de 6 UA, afundaban no ruido de fundo. O CO, o componente habitual de reserva, tamén sumía por completo. A composica o química nao era meramente atípica, era totalmente desconocida. Nen un cometa conocido, seja interestelar ou do sistema local, había exhibido ese tipo de liberacao exclusiva de gases. Os modelos consolidados, curvas de sublimacao e límites de liberacao de voláteis, falaban en justificalo. Até as hipóteses máis exóticas de formacao lutaban para descrever o objeto tao grande, tao dinámico, expelindo apenas CO2 a unha distancia tao grande do Sol. A irregularidade gerou unha correría por explicacoes. Equipes da NASA e da ESA reanalizaran as imaxens brutas, verificando artefatos instrumentais, falas no procesamento ou contaminacoes externas. Todos os exames saíran impecáveis. Observacoes independents do SPEREX, realizadas días depois, ratificarán o achado. Dióxido de carbono e só iso. Unha nota interna do Dr. Anders circulou discretamente entre os líderes do proxecto. Se iso for cometa, é o máis peculiar que já detectamos. A dúbida nao se limitaba ao que impulsionaba o 3/diagonal Atlas, mas ao que podería reprimir todas as outras moléculas previstas? E por que o objeto aparentaba ser projetado para ocultarse os misterios en unha única lina espectral? En 6 de agosto de 2025, o telescopio espacial James Webb finalizou unha sesión programada de espectroscopia no infravermelo próximo para o 3/diagonal Atlas, mas o que se seguiu nunca chegou ao arquivo público. En vez do lancamento rotineiro pelos canais habituais, os arquivos sumiran atrás de unha barreira de acceso restrito. Os registros oficiais indican unha lacuna. Sen miniaturas, sen espectros preliminares, apenas marcador enigmático. Por días, pedidos de acceso aos dados devolvían apenas código de erro, sen cualquier justificativa. No centro de operacoes da EAY, custodiante de dados de nivel intermediario, anónimo en todas as divulgacoes, destacou conjunto de memorandos internos. Eles falaban de bloqueio total sobre todos os produtos de imagen ligados a esa o de agosto. A razao,
Anomalías nao confirmadas na estrutura espacial da coma do cometa. A redacao era meticulosa, guase impessoal, mas os pormenores eran tudo menos comuns. De acordo com abazamento, as imagens brutas no infravermelo mostraban un halo concéntrico guase perfeito de emissao de dióxido de carbono, simétrico até o limite da funcao de dispersao pontual do instrumento. Sem caudas, sem jatos, nada para perturbar o padrao, apenas un añel luminoso centralizado en un núcleo que ardía máis quente que a coma ao redor. O relatorio interno confrontou a estrutura con modelos sintéticos, buscando causas naturais, como fragmentacao, modelaje en pelo vento solar ou até geometrías raras de surtos. Nada se encaixaba. A simetría persistía en todas as capturas, independentemente da orientacao da fenda ou do padrao de Diterín. E no centro, o brilo no infravermelo subía moito alén do que o aquecimento solar isolado podería causar. Sen vapor de agua, sen monóxido de carbono, apenas unha lina teimosa e isolada. O memorando sinalizado pelos castoudiens terminaba como unha indagacao. Por que o cometa liberaría apenas dióxido de carbono? E por que a emissao formaría unha casca impecável ao redor de ponto quente interno? Nenuma declaracao oficial vio a público. O bloqueio se manteve. Pela primeira vez desde a entrada en operacao do web, as imagens de albo principal ausentábanse do arquivo. Seladas, conforme os boatos, por punado de credenciais de login e unha cadella digital de custodia que apontaba directamente para o topo da equipe de dados da missao. Unha sombra fina como filamento barreu o núcleo do 3/diagonal atlas nas frans máis profundas do JWST. Nao unha faixa de poeira, nao jato, mas unha banda reta e rotativa de escuridao, visível apenas no infravermelo medio, piscando a cada esposicao. Analistas da ESA inicialmente culparan erro de procesamento, mas a posicao da sombra se movía como a rotacao do objeto, sempre seguindo o mesmo eixo, sempre perfeitamente reta. Nen un cometa natural jamais projetara súa propia sombra desa maneira. Especialistas en materiais entraran na discusao. Para que unha sombra atravesase a coma de forma continua, o corpo subjacente precisaría ser máis que gelo poroso. Exigiría unha casca densa o suficiente para bloquear o infravermelo, máis fina o bastante para permitir a saída de dióxido de carbono. Os cálculos sugerían un núcleo oco, posiblemente metálico, envolto en unha camada de ocultacao. A geometría era limpa demais para rocha fraturada. Simulacoes de lenteamento rodaran durante a noite, testando todos os minerais e configuracoes de poeira conecidos. Nenuma replicaba o padrao visto. O Dr. Rami, enxeneiro planetario, sugeriu escenario perturbador. Se o núcleo fose oco, a sombra podería vir de mecanismos internos, costelas estruturais ou até andaime rotativo sopa superficie. O halo de dióxido de carbono, tao uniforme en cada fran, tal vez fose projetado para disfarcar o corpo real, disipando calor e encobrindo asinaturas espectrais. As estimativas de masa, baseadas en brilo e liberacao de gases, abrían espaco para unha cavidade interna vasta. Nao cometa, mas unha casca. Asteroide readaptado para a jornada. Seu verdadeiro o propósito oculto se disfarcaba sob unha cortina fabricada. Cada revelacao recente tornaba o enigma cada vez máis difícil de desconsiderar. A rotacao mecánica das sombras, a emissao semelante a unha concha, a falta de agua, tudo se alineia á hipótese de unha nave interestelar projetada. Nos dados, a narrativa se deseneia nao pela presenca de luz, mas pela súa ausencia, segredo mecánico girando nas trevas. A doctora Malik, especialista en astrofísica de series temporais, foi convocada para examinar os dados da rede. Seu primeiro ato consistiu en dividir o sinal infravermelo en rajadas isoladas, tracando cada pico de intensidade en relacao ao reloxio. O resultado formou unha sucesao que desafiaba cualquier explicacao natural. En vez do tremular estocástico e caótico de gases cometarios, as pulsacoes ocorrían en intervalos de 2, 3, 5, 7 e 11 segundos números primos ascendendo en orden impecável. Na física, o aleatorio reina supremo. Más alí, o ritmo parecía calculado, como se deliberadamente orquestrado. O diámetro do objeto, de 46 kilómetros,
so ampliaba o misterio. Corpos interestelares naturais de se portesao escasos, mas nao inconcebibeis. O que veira o impossível é a trajetoria. A simulacao da doctora Malik no supercomputador do Minor Planet Center indicaba unha probabilidade de 1 en 500 para que o objeto ingresase no sistema solar guase perfeitamente no plano da eclíptica. Nao meramente atravesando, mas cortando o disco planetario como unha sonda en unha missao de reconecimento programada. Os números se recusaban a endosar mera casualidade. Pulsaco es en números primos e alinamento improbável. Duas evidencias consecutivas. O relatorio de Malik circulou entre o grupo seleto de astrónomos seniors e apontou máis unha irregularidade. A sequencia de Pulsaco es nao era fixa. Ao longo de 3 semanas, os intervalos mudaran en etapas distintas. Fase Pulsaco es simples. Fase 2, rajadas duplas. En agosto, o objeto avancou para a fase 3, padrao de 5 grupos se repetindo a cada 283 segundos. 5 fases no total, alertaba o memorando. Como ciclo actual se aproximando de punto final previsto, a sugestao era perturbadora. Nao apenas sinal, mas unha contagen regresiva, e o planeta, por enquanto, escutaban as sombras. As ordens se propagaban máis veloces que os boatos. Ao mediodía de 7 de agosto, o acceso interno a todos os fluxos de dados da rede e da SpaceX foi reducido a unha equipe mínima. Logins rotineiros falaran. Pesquisadores externos se viran barrados, redireccionados a avisos genéricos de manutencao. A transmissao ao vivo do Minor Planet Center para o 3/Atlas Pisco e Caillou para o resumo estático. Até os painéis públicos habituais espectros arquivados, rastreamento de cometas escurecerán. Oficialmente, nada de anormal. Extraoficialmente, unha nova orde había chegado a todas as agencias. Todos os dados sobre o objeto foran clasificados sob desconocidos tecnológicos. No Pentágono, a Coronel Reyes asumiu o comando. Súa expertise era en avaliacao de ameacas orbitais, nao en astronomía, mas a presa era inegável. Ás 1600 horas, a Forca Espacial do SEUA autorizou o lancamento acelerado. O X-37B, unha aeronave espacial militar reutilizável, foi preparado para súa missao OTV-9. Sen imprensa, sen transmissao, apenas unha decolagen silenciosa de Cabo Cañaveral. Súa rota foi modificada en pleno voo, curvándose rumo ao corredor Marte-Terra, onde o 3/Atlas pasaría en breve. Nenún manifesto de carga foi divulgado. Nenuma declaracao pública vio a seguir. Pela primeira vez, os telescopios máis avancados do mundo se voltaran para o intruso, en cuanto o propio mundo era excluído da sala. Correcoes de curso nao debíamo correr no espaco profundo. Contudo, no final de agosto, os calculadores orbitais do Consorcio Internacional de Astrometría registraran unha serie de desvíos sutis na trajetoria do 3/Atlas. Dobras mínimas imposíveis de atribuir ao vento solar ou jatos de gases. O profesor Santos, perito en dinámicas nao-gravitacionais, verificou os cálculos por 3 veces. O percurso do objeto se ajustaba por si só, como se reaxise a comandos invisíveis. Cada ajuste o aproximaba máis do corredor Marte-Terra, seguindo o itinerario que nen un cometa coñecería. En cuanto iso, a doctora Vale, analista de sistemas moleculares, mergulaba nos dados de emissao. As pulsacoes infravermelas, ja peculiares, comecaban a expor padrao máis profundo. As proporcoes entre picos de intensidade se correspondían a sequencias vistas nos motivos de hélice dupla do DNA, 3, 4, depois 7. Nada aleatorio, nada interferencia. Os algoritmos de Vale detectaran a correspondencia, e o chat interno do laboratorio se encheu de conjeturas ansiosas. Nesas mesmas janelas, a rede de espaco profundo enfrentou 3 interrupcoes inexplicáveis. As sondas antigas Voyager e Pioneer silenciaran por minutos, sempre cuando o 3/Atlas cruzaba súa lina de visao. Engeneiros culparan o clima solar, mas a precisao temporal era excesiva, repetitiva. O objeto nao só se deslocaba. Ele se adaptaba, emitía saína e se, por todos os indicios, observaba de volta.
12 horas e 3 minutos. Sempre o mesmo intervalo, sempre na borda da lina do hidrogenio. Foi ali que o analista anónimo descubriu o primeiro eco. Non unha pulsacao casual, mas unha recorrencia exata, escondida no ruido, repetíndose como unha paciencia que nen un proceso natural sustentaría. O analista, experte mestracao de saínais digitais, executou o autocorrelacao de 3 formas. A cada vez, o pico se posicionaba no mesmo marco. Certo, 12 horas e 3 minutos. A lina do hidrogenio atua como o cartao de visitas do cosmos, común entre astrónomos de radio, os e todos os que cacamo unha lingua universal. Porén, iso ia moito alén de simple sinal. Ao examinar os trens de impulsos, surgiu tracado complementar. Cada emissao, con base en seu instante e comprimento de onda, delineaba unha progresao que, unha vez interpretada, revelaba unha projecao tosca, mas inegábel, a galaxia do triángulo M33 se curvando de volta até a posícao da Terra. A anotacao derradeira do analista afirmaba que o tracado é intencional, na o mero ruido, nen fala instrumental. Na traxectoria das descobertas astronómicas, nen un cometa, asteroide ou viajante das estrelas jamais esbocou seu propio itinerario no caos.